agora se está facendo. Outra cosa é que o goberno quixera que non ia facer ese traballo e entón vostedes intentaran incidir en que se fixera ese traballo, pero volvemos a redundar. E volvemos, sobre todo, eu creo que xa é un tema, isto xa é o surrealismo total, a ser hipócritas. E vou explicar por que é ser hipócritas. Voume circunscribir o pleno da mancomunidade, no que se aprobou o orzamento, no auditorio no auditorio Darío Castelao. Ali había unha moción, no orzamento había 45 millóns para Cetimo e o PP votaron o PP de toda a comarca en contra. Que vengan a decir que vengan a defender o comercio e a Cetimo si votaron en contra dese orzamento donde había 45 millóns para Cetimo? Que queren? Por un lado, quedar ben con Cetimo e por outro, votar en contra de un orzamento no que realmente se iba a estudar. Home, eu creo que iso chamase ser, cando menos, hipócrita, porque o que non podemos ser defender unha cousa en un lado e defender a outra no outro. As mesmas persoas, non me vale iso de que a disciplina de partido, ou igual sí, ou igual a súa disciplina de partido, é que, pois, dixo o PP de Cangas ou o PP de Moaña, non sei, aí que é o que leva a dianteira nos PP da comarca, dixo que había que votar en contra, entón, en contra, tanto que son vostedes de facer cuestións propositivas, aí non se veu a súa cuestión propositiva. Entón, eu creo que, ao final, esta doble moral do PP de pedir unha cousa en un lado, pedirla da economía, realmente están pedindo todo o falta dicir. Falta traer unha moción para felicitar ao goberno polo traballo que están desenvolvendo de apoio ao vecino. Podría ser, tranquilamente, igual que isto. Sería exactamente o mismo. Decir, bueno, ou dicir, bueno, está ben que tomades con vecino, pero pois terías que facer, pois, por exemplo, como decía Bruno Vilón outro día, pois, coa hostelería, ou tal, xa serían incluso cuestións novedosas, pero non. Aquí queremos ir de máis coñecedores no comercio que efectivo, de realmente de poñer en esa dicotomía a federación, de decir que estamos negociando nós con gobernos que a repente aí o PP de oposición a que dicen que sigamos negociando. Non sei, debe ser unha cousa, debe confiar pouco na capacidade negociadora de Cetimo. E, sobre todo, eu creo que hai que ser tamén coherente e non votar, e non querer levar unha moción de apoio ao comercio, un comercio que non se aquí dende o propio goberno, e lo dixen outro día na comisión, se apoia tamén no día a día, que é outra maneira de apoio, porque penso que a nosa maneira de apoio non é só a través de unhas axudas, de uns bonos que están ben, que muchas veces hai as problemáticas técnicas, como ben vostede indicou e incorporou o seu argumentario para poder levarse a cabo. Pero realmente o goberno sempre pensa no comercio asociado ao vecino, pensa no comercio asociado á Praza de Abastos, pensa no comercio, incluso no que non está asociado ao vecino, que o propio vecino se preocupa deles, que é algo tamén que hai que sempre parametrizar a vecino de que teñen unha mente aberta moito máis alá dos establecementos asociados. E eu creo que con todos estes argumentarios, vendo incluso a súa hipocresía por votar unha cousa que era favorable en contra, unha cuestión que era favorable ao efectivo, como ter un convenio para esta página de formación online, para a descripción que poden ver na web e que votaron en contra, había que poner aquí, votaron en contra por o coche do Morrazo, non a queren. Pero ahora que en bueno se pagan outros cousas. Me parece que intenten vender o peixe en cada sitio, pero o peixe o que hai, Confecimos está traballando constantemente e eu creo que virán estar, se siga traballando Confecimos, está ben que non lo pidan, demostra que vostedes tamén apoian o comercio local e, oye, se queren facer unha declaración de apoio ao comercio local, pues iso se podría facer en calquer momento, pero este non é, ni a moción vai para iso, ni realmente a intención que teñen é esa.